Que tal, como están? Benvidos a un novo debate cos nosos representantes políticos na Corporación Municipal de Santiago, que, como saben, cada 15 días danse cita aquí nesta mesa para falar dos asuntos de interese para a cidade. Hoxe imos centrar este debate no turismo, xa que o ámbito turístico é un motor económico moi importante para Santiago. Saúdo, antes de nada, os convidados. Hoxe acompáñanos por parte do Goberno a voceira de Compostela Aberta e tamén concelleira de Turismo, Marta Lois. Marta, benvida. Que tal? Boa tarde. Gracias. Temos tamén a Rubén Cela, como sempre, voceiro do BNG. Rubén, benvido. Moi boas. Por aquí acompáñanos hoxe por parte do PP a súa concelleira María Antón. María, benvida ao noso debate. Hola, boa tarde. E tamén temos, como sempre, a Paco Reyes, voceiro do PSOE. Benvido unha vez máis, Paco. Moitas grazas, un placer como sempre. Pois, como decíamos, imos centrar esta mesa de debate no ámbito turístico. Temos varias cuestións que analizar aquí hoxe, das que vimos falando nos últimos días. Antes de nada, imos repasar eses datos que nos deixou o 2016 en canto ao turismo, tamén a presenza da nosa cidade en Fitur, na Feira Internacional de Turismo que ven de celebrarse en Madrid. Falaremos tamén do plan estratégico que está pendente de poñerse en marcha, que dará as liñas a seguir nos vindeiros anos na nosa cidade. E algunha que outra cuestión máis, como esa posibilidade ou esa idea de que se poida instaurar unha taxa turística aquí na nosa cidade. Imos comezar por eses datos do 2016, facemos un pouco de resumo. Un 2016 que nos deixa un récord no aeroporto, un récord de viaxeiros. Foron 2,5 millóns de pasaxeiros na terminal de Lavacolla. Un récord, por certo, un récord, a primeira vez na historia, quero dicir, que se superan os 2,5 millóns de pasaxeiros. Tamén se superou o récord de chegada de peregrinos, máis de 200.000 compostelas entregadas. As pernoctas tamén, os datos foron bastante positivos. E tendo en conta todos estes datos, imos comezar por analizar un pouco a situación, porque quero tamén saber un pouco que análise fai tanto o Goberno dos seus méritos para que se produciran estes datos positivos e a análise da oposición, se considera que foi mérito do Goberno ou se houve outros axentes que influíron nestas estatísticas. Marta, comeza vostede. Sí, moi ben. Bueno, pois en principio, efectivamente, coincidir ou facer esa contextualización de que o ano 2016 foi moi bo ano en Santiago de Compostela para o turismo, porque houve un incremento moi importante de alrededor de 200.000 pernoctacións máis neste ano 2016, que acaba de rematar. Houve un incremento no número de pasaxeiros e pasaxeiras no aeroporto, a ampliación das compostelas e do número de persoas que visitaron a cidade, alrededor de 800.000. Está claro que estes bons resultados tamén manteñen unha certa coherencia co comportamento do turismo, tamén a nivel estatal, pero en calquera caso para o que é Compostela, que é un destino maduro, un destino de liderazgo no país, entendemos que tamén ten que ver con un traballo ben feito, un traballo de promoción tanto no eido internacional de maneira especial, pero tamén no eido nacional importante. Dito isto, para o Goberno de Compostela Aberta, precisamente este contexto positivo permítenos ou nos obliga tamén a facer unha revisión, unha reflexión a medio ou longo prazo sobre este tipo de resultados, e sobre todo porque estes bons datos, tampouco para os cidadáns e cidadánas de Compostela, son gratuitos, na medida en que a poboación de Santiago de Compostela, a través do seu concello, tamén adica moitos recursos importantes en dúas liñas. Unha, a que decía antes, en unha campaña moi importante de promoción internacional e estatal do noso destino, pero por outra banda tamén somos un destino que ten que adicar moitos recursos para coidar Santiago de Compostela, para coidar, adicar recursos a mantemento, a limpeza, a seguridade. E, polo tanto, en este contexto favorable, fai relativamente pouco abrimos o debate, que supoño que teremos ocasión en breve de falar da necesidade de implementar unha nova ferramenta fiscal, como pode ser a taxa turística, para poder obter recursos para coidar a nosa cidade desexada e, ao mesmo tempo, ter máis recursos para mellorar esa promoción. Ben, María, cal é a análise principal que fai vostede deses datos que nos deixaba o 2016? Como decía Marta, tamén imos falar desa posibilidade de esa taxa turística, pero deixo ya a palabra.
Pois é incuestionable, os datos están aí e son os que son, e son uns datos que realmente son beneficiosos para a cidade e dos que debemos de estar todos orgullosos. É ben feito que o turismo é unha semente, unha prolongación das actividades que se veñen facendo ao longo do tempo. Que eclosionara neste ano 2016, pois é un orgullo para a cidade, pero non podemos esquecer que é un traballo feito gota a gota por todas as corporacións que pasaron polo Concello de Santiago de Compostela, fundamentalmente a partir dos anos 90. Eu diría que aí, coa eclosión tamén do Camiño de Santiago, coa promoción da Ruta Xacobea e da meta que é Santiago de Compostela. Entón, nese sentido, pois congratulámonos que os resultados sexan bons, pero eu iría un pouco máis atlá das cifras. Entón, teremos ocasión de falar despois un pouquinho máis polo miúdo, pero non podemos caer na autocomplacencia como fai Compostela Aberta das grandes cifras, senón que hai que ir un pouquinho máis alá das, nese análisis que esperamos que a Universidade de Santiago, que fai o estudio de perfil do turista sobre o 2016, pois teñamos datos máis sustanciais para saber por onde tirar na política turística que é o baleiro. E, de feito, recollo as últimas verbas para introducir tamén un pouco o tema da concelleira respecto á taxa turística. Nos opinamos, o noso grupo opina que non toca, non hai debate, non é un debate na cidade, non é unha necesidade na cidade. Compostela Aberta lanzou este debate para desviar a atención, porque hai unha carencia dun proxecto de política turística evidente, porque hai unha carencia de proxecto de cidade evidente e porque hai unha nula xestión no eido turístico. Este debate non existe, entonces ese debate non existe, pero Compostela Aberta o quere introducir precisamente para afastarse da realidade. Isto é a realidade ten que ir por outro camiño, como por exemplo o plan estratégico. Ben, feita esa análise do goberno, falaba agora María de que hai unha nula xestión neste eido turístico, non sei, Paco, por parte do PSOE como se ve a situación. Deixou que beba tranquilamente, non pasa nada. Gracias, Silvia. Bueno, pois o primeiro que hai que decir é que efectivamente estamos nun ano con resultados, a verdade que boísimos, non? Para o turismo de Santiago e, polo tanto, para a cidade. É dicir, un sector que representa conxuntamente coa hostelería, pois, todo o 20% do PIB da cidade, pois, os números deste ano, pois, a verdade é que son importantes. O que pasa é que eu tiña un profesor na facultade que decía o contrario de todo o mundo, decía que a historia non a escriben os ganadores, decía que a escriben os perdedores, que son os que necesitan saber por que perderon a guerra e, polo tanto, como ganar no futuro. Eu penso que a victoria tamén se ten que... Non se debe facer propaganda, que é o que acostuma a facer o ganador, senón que o que hai que facer tamén é historia. E, polo tanto, avaliar que é o que levou a ter tan bo ano e que o que leva, e despois o veremos polo miúdo, a que incluso neste tan bo ano mantemos as patoloxías pois que hai tempo que afectan o turismo da nosa cidade. Non? E o que temos que facer esa avaliación é sen facerlle trampas ao solitario. Quero dicir o seguinte, é dicir, si os bons resultados do turismo da cidade deste ano se deben á xestión turística do actual goberno de Compostela Aberta, entón habería que asumir que uns tamén excepcionais datos turísticos da Comunidade Autónoma de Galicia se deben á xestión da Xunta de Galicia do Partido Popular. Eu non concordo con isto, e habería que decir que uns excepcionais resultados ao nivel do Estado se deben a un goberno en funcións de Mariano Rajoy durante o 2016, que tampouco concordaría con iso. Quero dar somente un dato: a nivel de todo o Estado, as mellores expectativas eran de 70 millóns de turistas para o noso país durante 2016 e superamos os 75 millóns, de máis alá das mellores previsións. Por lo tanto, eu penso que temos que ser, nese sentido, moi serios. Que o que levou en boa medida a que tivéramos tan bo ano? Pois, sinceramente, eu penso que se debeu, en primeiro lugar, e de maneira moi particular para Santiago de Compostela, o feito dun ano xubilar extraordinario. Por demais, notase moito, a partir do momento que se pecha a Porta Santa, os 2 últimos meses do ano xa non teñen tan bo comportamento comparativamente co 2011 como o resto do ano. Non é que non tiveran bo comportamento, pero comparativamente non é tan bo como fundamentalmente a temporada alta do verano. Ademais, foi un ano no que baixaron moito os prezos do petróleo, cerca do 16%, o que facilitou uns billetes de avión e demais máis baixos, baixou o euro con respecto ao dólar, polo tanto,
moito estranxeiro tivo máis capacidade de vir ao noso país, que é o que aconteceu, e por último, uns tipos de interés negativos, incribles en moitas zonas de Europa, que levaron a que a compra a crédito dos viaxes fora moitísimo máis atractiva que no pasado, non? Por lo tanto, se deron unas condicións macroeconómicas e se deu unha condición específica, concretamente na nosa cidade, con ese ano xubilar extraordinario que facilitou iso. E despois, na seguinte ronda, avaliaremos exactamente cal foi a aportación ou non da acción do goberno. Ben, Rubén, pola súa parte, non sei se quere falar algo desa aportación do goberno ou de como viron vostedes estas estatísticas das que estamos a falar. Casi comenzando por unha cuestión que comentaba antes Paco, a eso habría que sumarlle outro factor que non é menor, que é a inestabilidade política tamén en contrincantes, non? Desde unha perspectiva de oferta turística, non? Sobre todo no norte de África, outro tipo de destinos que compiten sobre todo co mercado de sol e praia, pero que non son indiferentes sobre todo para o Levante e para as illas no Estado español. Eu o que quixera dicir son basicamente dúas cousas. Primeira, eu concordo en que os resultados turísticos nunca son nin unicausais, non hai só un elemento que justifica un resultado turístico, nin son nunca, para ben nin para mal, froito do traballo no corto prazo. Non? Eu creo que un destino turístico pois, é o sumatorio de moitos anos, de moito tipo de campañas, de moito boca a boca, e o resultado turístico que teña París, ou Roma, ou Ámsterdam, non depende pois, de que fixo o goberno municipal, local ou estatal dese país o ano anterior. Non? Por lo tanto, para ben e para mal, cando os resultados son malos non se deben en exclusiva a unha mala práctica no corto prazo, e cando son bons, pois tampouco. Eu creo que é un sumatorio. Por lo tanto, eu creo que hai que avalialos de xeitos separados, non? Bueno, avaliar os resultados e avaliar tamén o tipo de políticas que se implementan, non? Eu que creo que para mí é o máis importante. Bueno, en primeiro lugar, decir que as cifras son espectaculares, non? As cifras son realmente moi boas, hai algunhas que son discutibles, non? A respecto do que significan en termos turísticos, por exemplo, certamente a cifra do aeroporto é a cifra récord, pero moitas veces pode levar a equívocos, non? Quer dicir, temos récord de pernoctacións internacionais, temos elementos que son moi positivos, pero, bueno, eses 2,5 millóns de pasaxeiros non son turistas, non? Ni siquiera os dos voos internacionais, quer dicir, unha parte moi importante da pasaxe internacional en la Bacolla é a Suiza, e che podo asegurar que non nos visitan tantos suizos, non? O que hai é un movimento de migración moi importante, e pasa algo parecido incluso con traballadores e traballadoras que traballan en Londres, en Frankfurt ou noutras partes de Europa, non? Quer dicir que haxa movimentos incluso internacionais, non hai unha relación absolutamente directa co que é o turismo. Nese caso, o máis interesante son as pernoctacións de carácter internacional. Bueno, dito isto, os datos son moi bons. Eu creo que sería un erro que uns datos moi bons non nos deixaran ver algúns dos problemas estructurais que ten o turismo en Santiago, que non son de agora, nin son responsabilidade, polo menos en exclusiva, deste goberno, senón que veñen de hai moito tempo. Non? Eu creo que hai un problema parcialmente mellorado no que ten que ver ca estacionalización, que non somos un destino de sol e praia, e, por lo tanto, poderíamos ter a priori potencialmente pois, non uns picos demasiado elevados en verán a respecto da xente que nos visita. Eu creo que hai un problema estructural importante no tema da especialización e a profesionalización. Temos un modelo de negocio, moitas veces temos moitísimos hotéis que pechan 4 ou 5 meses ao ano, non? Moitísimos restaurantes que vemos durante 2 ou 3 meses pois que tamén pechados. É moi difícil ter vos chefs ou ter vos profesionais se tes unha eventualidade tan grande como isa, non? Eu creo que hai outra asignatura pendente no que é a estadía media. Quer dicir, moita xente identifica Santiago como un destino que en un día o deixas visto, non? Senón en media tarde, non? E Santiago moito máis que iso. Santiago a comarca e incluso Santiago como epicentro de Galicia. Entón, a mellora da estadía media, do gasto medio por turista. Eu creo que tamén todo o que ten que ver ca internacionalización e un diseño dun mapa de rutas a nivel galego de outro tipo, de atracción, de consolidar algúns dos nichos fundamentais de turistas, como é Alemanha, como o Reino Unido, como Italia, pero tamén poder penetrar noutros. E, por último, eu creo que tamén temos outra gran asignatura pendente, e é como combatir
os efectos negativos que ten todo isto, non? Porque ten efectos positivos, indiscutibles, en creación de postos de traballo, en creación de riqueza, o turismo é un sector que moviliza outros sectores da economía, eso é indiscutible. Ahora, tamén ten efectos negativos, non? Entonces, temos unha cidade histórica pois, que parece, en moitos aspectos, algunhas rúas, pois, un sumatorio exclusivamente de tendas de recordos, temos unha economía, date conta que a Santiago é a cidade galega con moita diferencia, que ten máis dependencia do sector servicios, máis tercializada, e iso ten moitos problemas, pois son os postos de traballo tamén máis precarizados, máis eventuais, que xeneran menos plusvalías e con peores condicións en moitos aspectos, e, por lo tanto, eu creo que outra asignatura pendente é pois, como reducir parte dos efectos negativos que pode ter ser pois, unha cidade eminentemente turística. Non con todo, moitas veces o decimos, pero que é certo. De momento, e mentre non cambien as cousas, o turismo é a Citroën de Santiago, non? E ninguén discute que hai que apoiar o sector da automoción en Vigo, que crea 9.000 postos de traballo directos e non sei cantos indirectos. Bueno, en Santiago, pois o turismo, pois evidentemente hai que mimalo, hai que cuidalo, e o que hai que facer é melloralo, non? Porque nós temos moitos visitantes, pero deberíamos ter moitos máis turistas de calidade, non? Ben, pois seguramente moitas desas cuestións que acaba de apuntar Rubén serán debatidas ou se incluirán nese plan estratégico que está pendente de poñerse en marcha. Dese plan imos falar, pero non sei se Marta se quere contestar algunha cuestión en concreto das que escoitamos. Si quería facer unha reflexión un pouco global en relación ás aportacións que fixeron os compañeros da oposición. Concordo parcialmente respecto pois esa imputación multicausal de que os éxitos do turismo dependen de moitos factores, pero a verdade é que tamén me gustaría que calquera dos tres que están na mesa pudera ter pronunciado tamén o papel xogado, neste caso, pois, por Incolsa, por Turismo de Santiago, que está formado por un equipo de profesionais que levan efectivamente moitos anos, non é un traballo que se inicia con o mandato de Compostela Aberta, senón que levan moitos anos traballando de maneira moi profesional para acudir a feiras de referencia internacional, para promover en moitos eidos, no eido do turismo de congresos, no eido vinculado tamén á filmación de películas ou series na cidade, na promoción do destino nos foros máis importantes. E creo que froito dese traballo e desa maduración tamén é de xustiza recoñecelo hoxe aquí, que tamén Incolsa está xogando un papel importante. A maiores, cal foi o esforzo que levamos facendo nestes 19 meses? Tampouco creo que estaría de menos recoñecer que dentro deses esforzos todo o papel xogado por apoiar ou alentar que as importantes boas novas no campo tamén aeroportuario, como é a boa nova da chegada dunha compañía bandeira alemana como Lufthansa, que se instala aquí, que a finais de marzo va a comenzar a operar e, polo tanto, imos a conectar Santiago con Frankfurt e con Múnich 3 veces a semana, ademais 2 destinos que, como sabedes, conectan de maneira directa con moitos puntos de Europa e de outros continentes. Pois eu creo que aí hai todo un traballo detrás, profesional, tamén, como digo, de Turismo de Santiago e, por suposto, da xestión que a mí me corresponde no sentido de apoiar esta proposta. E tamén outra boa nova, que espero que os compañeros da oposición non se lle esqueza, tamén a finais de marzo se vai a estrear outra conexión, como é a conexión de EasyJet no aeroporto, e neste caso se conectará con Italia, co aeroporto central de Milán. Por que digo isto? Bueno, porque, como sabedes, e antes sinalabades que algunhas dos desafíos ou problemas de Santiago ten que ver precisamente con esa excesiva estacionalidade, unha das vías para tratar de romper coa estacionalidade é poder ter máis conexións, ter frecuencias ao longo de todo o ano. Se queremos ter visitantes procedentes de diferentes países, necesitamos ter conexións. E, en ese sentido, botar unha ollada e facer un balance positivo do aeroporto Rubén por esta necesidade de tratar de avanzar na superación dos principais patoloxías ou desafíos. Respecto a outra que ten que ver con esa espada de Damocles sobre a estancia media de pernoctas na cidade, efectivamente, esa é unha das grandes dificultades que se sigue tendo.
O que ocurre que aquí tamén hai unha certa tendencia, non, que nos afecta a nos de maneira sustantiva, pero tamén outros destinos, non? Está moi en tendencia o de moda o que son as escapadas de fin de semana, non? O a identificación das denominadas city breaks. E iso o que significa é que o turismo pois se consume ou se relaciona moito con pequenas estancias en capitales europeas ou en destinos interesantes como é Compostela, non? Decía eso porque eu creo que tamén hai que poñelo sobre a mesa, senón dá a sensación de que estamos solamente recollendo a onda o efecto dun comportamento que xa recoñecín ao inicio que é global. Dito isto, en outras ocasións temos insistido que para Compostela Aberta falar do modelo turístico para Santiago ten que ser pensar nun modelo turístico como modelo de cidade, non? Como cal é a cidade que queremos ou cal é a cidade que precisamos, non? Cos desafíos, cos éxitos, pero tamén coas posibles problemas que xenera, sobre todo en determinada parte do ano, un fluxo moi importante de turistas. Bueno, estamos precisamente abrindo a xenda política, abrindo gobernanza de turismo local, e volvo a insistir, colocando no debate, e así o farei tamén cando convoquemos moi brevemente o Consello Municipal de Turismo para compartir, para xenerar unha reflexión conxunta e avanzar hacia consensos en crear ferramentas. Por qué? Porque o turismo ten beneficios, pero tamén lle costa aos cidadáns e as cidadanas de Compostela. Tal vez, creo que incluso o debate da taxa da que iniciamos ao principio non é tanto si taxa sí ou taxa non. Para min, en este momento, o debate é para que a taxa e justificar precisamente para a mellora tamén da calidade de vida das persoas que viven en Compostela, porque hai moitos esforzos dos petos dos veciños e das veciñas que están destinados precisamente a coidar de maneira excepcional tamén a cidade, porque temos unha afluencia moi importante de turistas en número tamén sustantivo de meses o ano. E dito eso, para non desviar a pregunta respecto ao plan estratégico, está orzamentado nos orzamentos de 2017 e tamén no Consello Municipal de Turismo que nos próximos días convocaremos, pois tamén un dos puntos que se abordará é precisamente que saia a concurso un novo plan estratégico. Por qué? Porque un plan estratégico, como ben saben os meus compañeiros, é outra ferramenta importante para definir obxectivos e liñas importantes de cara a ese 2021, non? Que para a cidade e para Galicia en xeral é moi importante ter definidos cales son as políticas, non? Ben, pois hai algúns problemas que o certo é que dende o sector hostaleiro veñen reivindicando dende hai moito tempo, como dicía Marta, esa estacionalidade, son esas épocas do ano no que non chegan tantos turistas como nos gustaría, hai uns meses que son moi potentes, as temporadas altas, e logo hai eses meses que están aí máis estancados. É unha reivindicación, como dicíamos, tamén outra das teimas que ten o sector hostaleiro é que os visitantes pernocten máis en Santiago, porque é verdade que moitas veces pois dase un pouco esa vertente de excursionismo, que a xente ven a pasar o día a Santiago, tamén o apuntaban por aquí na mesa. Seguimos a ronda. María, non sei se quere contestar algunha das cuestións que dicía Marta Lois, e tamén comezamos a falar un pouquiño dese plan estratégico, que xa ten unha partida marcada nestes orzamentos de 2017, un pouquiño cales son as expectativas para ese plan. Pois, sí, recuperando un pouco as primeiras palabras da concelleira, destacar o papel de Incolsa, evidentemente, que concorda co que estaba dicindo eu, que os esforzos non son só desta etapa de Compostela Aberta e dos traballadores de Incolsa, sino que ven no longo do tempo. E aquí tampouco ninguén introduciu o papel do sector, o importante papel do sector que acompañou nestes anos, neste devir, pois o turismo de Santiago. Comentaba tamén a concelleira que querría que de algún xeito a oposición ya recoñeceramos o mérito Compostela Aberta das novas conexións de Lufthansa e de EasyJet. Pois evidentemente, é unha boa noticia para Santiago, non podemos decir o contrario, o que xa dubido si foi a acción de Compostela Aberta. E postos a poñer medallas, tamén llevamos a quitar a de Turkish Airlines, concelleira, porque todavía estamos esperando que a día de hoxe explique vostede como é posible que a compañía Turkish Airlines, 15 días despois de asinar ese convenio onde continuaba aquí, pois marchou sin decir nada, dando casi unha patada na porta. Eu concordo que a estacionalidade pois é un dos retos
un dos retos dende os anos 60. Nos anos 60, se un fai un pouco a historia de turismo de España, xa aparecía esta palabra da estacionalidade. Pero a estacionalidade non ven só da má dos avións. Non podemos perder de perspectiva que por avión só entra o 30%, non unha cantidade menor, pero só entra o 30% dos turistas que chegan a Santiago. Entón, non podemos fiar a desestacionalidade ás conexións aéreas. Hai un turismo que eu, polo que está dicindo tamén a propia concelleira, as súas verbas, está como esquecido, que é o turismo de proximidade nacional, porque perdemos cuota de turismo nacional. Gañamos en internacionalización, pero perdemos turismo nacional. É verdade que tamén España pasou uns momentos de crise económica en donde estaba máis retido as viaxes nacionais, pero tamén é certo que neste ano 2016 e no pasado 2015 empezou a despuntar un pouco pois co despunte co remonte da crise. Entón, nese sentido, eu coido que non hai que desatender tampouco aos nosos potenciais clientes nacionais, sobre todo de proximidade, un pouco na liña do que decía a propia concelleira dos city breaks. Porque hai unha cousa que é imprescindible e necesaria para calquera destino, que é a fidelización do cliente. E nós temos que traballar pola fidelización do cliente. E o cliente repetidor de visita o que vai a permitir pois ter un turismo, unha base sólida turística, e o que vai a permitir tamén ter romper esa estacionalidade. A concelleira nomeada tamén a gobernanza. É necesario, claro que sí, unha gobernanza. É necesario unha confluencia dos asentes económicos, sociais e políticos desta cidade, desta capital de Galicia, que non é menor. E non é menor porque aquí tamén traballan tres administracións. Traballa a administración estatal, autonómica e local, a través dun elemento importante como é o Consorcio de Santiago, por exemplo. E noutras serie de políticas, porque de feito a acción do Goberno da Xunta de Galicia, como tamén lembraba anteriormente o representante do Partido Socialista, ten unha acción moi importante de potenciación do Camiño de Santiago e da propia cidade de Santiago, por añadidura. Este feito tamén leva a saber que o 26% da xente que chega a Compostela chega a pé, son peregrinos. Case tanto na mesma medida que a xente que chega por coche, que é o principal, digamos, vehículo transmisor cara a nosa cidade. E o fío da gobernanza, a concelleira comentaba que se vai a convocar o Consello Municipal de Turismo, cousa que nos congratulamos porque desde a súa constitución no mes de setembro, se non me lembro mal, nada se fixo co Consello Municipal de Turismo, que é un bo foro, por exemplo, para tratar o tema da tasa turística. Non vayamos ao final, a tasa turística pode ser, e nós estamos dispostos evidentemente a debatir, pode ser a conclusión dun estudo, pero non está feito ese estudo. Aquí empezamos a casa polo tellado. Non sei se Compostela Aberta ten un afán recaudatorio, como sou tamén o ano pasado intentando subir os impostos da veciñanza de Compostela, e agora quere gravar os nosos turistas. Pero ademais recaudar para qué? Porque resulta que o orzamento que ten destinado Compostela Aberta do 16 non o gastou no 100%, é máis unha baixa execución, menos da mitade, a día 30 de setembro. Non sabemos as cifras finais de como pechou realmente o exercicio do 2016, porque era unha parte da memoria que tiña que acompañar os orzamentos do 2017 e todavía non o temos. Entón esperamos tamén poder facer un avance, unha avaliación máis seria cando teñamos eses datos. E finalmente comentaba que tamén nese foro do Consello Municipal de Turismo se falará do plan estratégico. Dun plan estratégico que chega tarde. Chega tarde porque rematou no 2015. Chega tarde non falar do futuro, sino falar do que se fixo do plan estratégico 2010-2015. Non hai unha avaliación dese plan estratégico. Non sabemos cantas das medidas propostas nese plan, cantas das liñas estratégicas propostas nese plan se cumpriron, non se cumpriron, non sabemos nada porque non hai esa avaliación. Falta unha parte de estudo importante para poder despois tomar medidas. Decía a concelleira que se falará dese plan estratégico, se definirán as liñas, se fará un concurso e un prazo máis ou menos que podamos ter adxudicado con sorte, tendo en conta as alerxias que teñe Compostela Aberta aos prazos e aos trámites administrativos, setembro, para que a empresa adxudicataria empece a traballar. Quere decir que ata 2018 non vamos a ter un plan estratégico. 3 anos botados ao lixo. Ese é o plan de Compostela Aberta, esa é a preocupación de Compostela Aberta polo turismo da cidade. E finalmente introduciu tamén a compañeiros e a propia concelleira a palabra excursionismo.
que é moi importante. Porque eu Bueno, non recordo se o non dixeron, no, que dixen sí, eu. Perdón. Foi un pouco recollendo unha idea que se expresou. na Pero non é mesa de menor. que a veces os visitantes veñen a Santiago e pasan o día. A mellor non quedan todas as noites Está moi ben acaído porque non é menor, porque o excursionismo ten un peso do 30% do total das visitas xerais sumado turista excursionista que pasan por Santiago. E iso tamén ten un impacto. Entón, aquí, cando a Compostela Aberta propón a taxa turística, fala só da xente que vai a dormir nos hotéis. Por qué? Porque antes, como decía, empezamos a casa polo tellado. Entonces, lanzamos a idea de taxa turística, pero non sabemos nin que taxa turística queremos, nin como se vai implementar, ni para qué. Non sabemos nada. Por eso decía ao principio da miña... No, perdón, no. A potestade da taxa turística autonómica, nos abrimos o debate porque creemos que na prazas... O sea, No, abren unha... taxa Eso é máis turística. grave todavía, perdona, No, Marta. no. O sea, A abrimos taxa un debate turística- para lanzarlle a outro palota. Eso é unha irresponsabilidade todavía Para maior da nada, que eu pensaba. É ter coñecemento Non de pensaba cal que é erades tan inconscientes. É ter coñecemento de cal é a institución que ten a potestade en este momento para O poder... Concello ten as armas necesarias e precisas para facer as taxas ten que outras considere. ten outras ferramentas, pero a turística non pode. É máis, as taxas municipais que vostedes dixeron que ían a revisar, pois todavía estamos esperando que haxa algunha proposta desa revisión de taxas municipais. A taxa turística a potestade é autonómica, como Non é certo, Marta. Sí, Non, Baleares non é e certo. Cataluña en este momento teñen a taxa e se implementou a través de normativa autonómica. Barcelona? Barcelona ten por o marco da lei autonómica da taxa. Sí. Non, E señor. precisamente temos un estudio feito en Colsa para avaliar, porque isto non é ningún globo sonda, sino que levamos meses estudando, cal é o mecanismo para poder implementala. E o mecanismo é, en este caso, interpelar a Administración, a Xunta de Galicia, para que tome nota de que en Compostela, como destino maduro, necesita unha taxa turística. Abrimos o debate con coñecemento de causa. Non Perdón, un tema, non un tema de ferramenta fiscal. Non hai debate, entón xa Sí. tedes a conclusión. No, Estás dicindo que Compostela necesita unha taxa turística. Eso xa é unha conclusión, non un debate. No, o debate é facer un Non estudo hai de como debate. sería Non, Marta, a non taxa. hai debate. Agora Como sería a taxa máis centrar adecuada? nesa Como sería esa taxa? nesa taxa turística. Agora abrimos directamente o debate sobre ese tema. Imos seguir con Paco e con Rubén e logo xa si falamos claramente do tema da taxa para ir ordenando un pouco. Facer algunhas consideracións, agora sí, no, con respecto aos números e as cifras, no. Bueno, dentro dun ano francamente bo, efectivamente o que se amosa é que temos un comportamento con respecto ao turismo nacional, o turismo do Estado, pois en xeral peor que a media do Estado. Vale? Peor que a media do Estado. E foi un elemento esencial no desenvolvemento do turismo en Santiago de Compostela. Non funciona moi ben. Por exemplo, no número de viaxeiros, con respecto ao ano 2010, que é outro ano co que sempre se fai a comparativa de cara a obter eses récords, pois a verdade é que baixou o número de visitantes, o número de viaxeiros, un 13% con respecto ao 2010. Pero aínda notase máis con respecto ás pernoctas. Mentres a media do Estado, o turismo español baixou as pernoctas con respecto ao ano pasado, pois un 2%, o certo é que as pernoctas dos españois con respecto ao 2010, aquí en Compostela, baixou case un 30%. Case un 30%. De feito, no, che podo decir si queres que son 300.000 pernoctacións menos que Paco, no son 200.000 pernotacións máis en 2 anos. Non en españois, 300.000. Son datos do Instituto Nacional de Estadística. Se pode comprobar agora mesmo, se se quere, aí entrando nun ordenador. 300.000 pernotacións menos de españois. E no seu conxunto foi un 4% menos que o conxunto das pernotacións do 2010. Pero foi un número extraordinario de pernotacións deste ano, que pasa é que non conseguiu superar, neste caso, o récord. Pero hai outras cuestións que eu penso que son importantes telas en conta e que forman parte desas patoloxías que nos decíamos e que os bons resultados deste ano permítenos ver que mesmo dentro de tan bo resultado as patoloxías permanecen. Por lo tanto, eso fai interesante o análise neste caso. Por exemplo, esta día media que facía referencia a Rubén. Claro que con respecto ao 2010 baixamos case un 20%. Estamos nun 1,7, non chegamos a 1,7, 1,69 noites, mentres que no 2010 superábamos o 2,1 noites. É dicir, temos un problema.
A xente, efectivamente, está de paso pola cidade, pasa unhas horas, pero non se queda a dormir. Por qué? Porque entende que non paga a pena pasar unha noite máis en Santiago. Os 5 que estamos aquí na mesa somos conscientes de que non é así. Polo tanto, teremos que explicarlle e venderlle moi ben a xente que paga a pena pasar unha noite máis aquí. Ese é un dos esforzos, non?, que temos que facer. Outro tema ten que ver cos grados de ocupación. Por exemplo, o grado de ocupación por habitación. Pois, con respecto ao 2010, baixou un 13%. O grado de ocupación de fin de semana, do que se falaba, que outra das asignaturas pendentes que temos no turismo da nosa cidade, baixou máis dun 11%. Pero o que máis? É dicir, nós, se nos comparamos con todas as cidades histórico-monumentais que temos no país, e, por tanto, competimos con elas, quero decir, Ávila, Mérida, Burgos, León, Córdoba, Granada, Salamanca, Segovia, Sevilla, Toledo, Zamora, nós estamos sempre no grado de ocupación por habitación e no grado de ocupación de fin de semana de antepenúltimos. Sempre nesa lista de antepenúltimos. Polo tanto, temos diagnosticado, hai un problema, hai que abordarlo, temos que tentar de resolverlo. Nos, nun ano tan extraordinario como foi este, a media ao longo do ano do grado de ocupación por habitación foi do 52%. En todo o ano. Ou de fin de semana foi un 54%. Claro, que consecuencias ten isto? E que consecuencias ten a rentabilidade? Porque outra maneira de ver que sí que existe unha estacionalidade importante son datos para este ano extraordinario, 2016, os datos de Sceltur. Por exemplo, na primeira parte do ano, en xaneiro ou abril, que para nós é baixa estacionalidade, pois resulta que nos tivemos unha rentabilidade de 18 euros, cando a media do Estado era de 51 euros. Cando chegamos, ao contrario, xuño-setembro, nos temos exactamente a mesma rentabilidade por habitación que a media do Estado, 48,6 euros. O que quere dicir clarísimamente que temos un serio problema de estacionalidade e que nós temos tamén que abordalo. E todo isto ten unha consecuencia. Se comparamos co 2010, este ano extraordinario, récord en moitas cousas, tivemos un 5% de menos emprego no sector turístico que no 2010. Esa é unha consecuencia. Por lo tanto, temos uns problemas que imos ter clarísimamente que abordar. O tema do plan estratégico. Eu sempre digo o mesmo, é dicir, eu penso que os primeiros tempos, o primeiro ano e medio de goberno, é un momento para facer iso, para facer precisamente a avaliación de que remata o plan estratégico 2015 e facer o novo plan estratégico. Claro, comenzar a facer o novo plan estratégico cando estamos entrando xa no segundo ano do mandato, pois efectivamente, eu penso que imos tarde. É dicir, están deberes en facer, o que non quere dicir que non se faga, é dicir, mellor no 2017 que no 2019 ou no 2021, eso non ten cuestión, pero sí que entendo que aí non se fixeron ben os deberes. E con respecto ao tema da xestión, xa lle vou deixar a Rubén a súa intervención, con respecto ao tema da xestión por parte do propio goberno, bueno, a mí hai dúas cousas, Incolsa, dende logo, pois o máximo recoñecemento aos seus traballadores, como sempre, por demais, o merecen, é dicir, nestes anos e nos anos anteriores o merecen, pero sí quero dizer unha cousa, é dicir, no 2016 o orzamento de fomento do turismo para Incolsa era un 21% inferior ao 2015. Este é un dato obxectivo. E comentaba antes María Antón, non sabemos como está o tema da execución do orzamento. O único dato que temos é a 30 de setembro, non? A lo menos nos. Bueno, a partida de fomento do turismo a 30 de setembro estaba no 7,6. Isto si pode dar un 7,6. O fomento de turismo a 30 de setembro estaba no 7,6. Por tanto, estes son algúns dos datos. Con respecto ao tema do aeroporto, e xa moi rapidamente, bueno, nos damos moi benvida a Lufthansa, moi benvida a recuperar dous destinos que perdemos, porque Múnich e Frankfurt os tiñamos perdidos, os recuperamos con Lufthansa, pero ainda estamos a espera de recuperar Düsseldorf, que o perdemos, pero ese non está ainda recuperado. É certo que temos a perda de Turkish Airlines, en parte se compensa con Lufthansa. Air Nostrum, pois tivemos unha perda particularmente no Nadal. En inverno, pois Vueling vai suspende Santiago e Alicante. Por lo tanto, a gran pregunta é
que é o que acontece con todas as rutas, con todos os destinos que estaban previstos para Santiago de Compostela no Comité de Rutas Aéreas e que a verdade é que non se coñece nada deles. Estou a falar de Caracas, de Buenos Aires, de Nova York, de Marsella, etc. etc. É un punto de chamada para que podemos discutir máis tarde. Pois o informe que acaba de publicar a ENA nos está a decir que, a pesar do extraordinario resultado deste ano, as expectativas son que para 2021 o noso aeroporto crecerá somente 80.000 pasaxeiros. Ben, pois, despois desta exposición de Paco, Rubén, se quere vostede apuntar algo sobre algún dos asuntos ou directamente sobre ese plan estratégico que... A ver, sobre as dúas cousas. En primeiro lugar, sobre o tema do aeroporto. Eu creo que... Por certo, co aeroporto vamos ter que empezar a chamarlle Rosalía de Castro, que non o dixemos. E unha boa cousa, non? Todo o que sexa mentar a Rosalía e socializar ainda máis a figura da nosa galega máis universal, non? O tema do aeroporto, eu creo que ninguén con algo de coñecemento e criterio pode negar que é absolutamente rocambolesco, non? Quer dizer, eu creo que temos un sistema aeroportuario galego, se se pode chamar así, absolutamente kafkiano, non? Quer dizer, é un absoluto disparate, 3 aeroportos, pouco máis de 100 e pico kilómetros, conectados ademais por autoestrada, competindo entre sí, sin ser complementarios, tendo duplicidades, bueno, é absolutamente absurdo, ineficaz, ineficiente, pero bueno, é o que hai, non? O problema é que por parte da Xunta de Galiza non se colle o touro polos cornos e se diga, vamos a intentar pôr un pouco de orden en isto e ter unha política unitaria, coherente, vamos a especializar os aeródromos, vamos a facer os complementares e dentro da especialización o que é evidente é que o aeroporto central de referencia de Galiza é o aeroporto Rosalía de Castro de Santiago de Lavacolla, non? Por que digo isto? Bueno, non porque o diga o BNG, porque esta é a capital política administrativa do país, porque temos unha infraestructura que costou máis de 200 millóns de euros, que ten capacidade para 4 millóns e medio de pasaxeiros, quer dizer, prácticamente o dobre do que está movendo agora, porque ten as mellores condicións aeroportuarias e porque en condicións normais de libre mercado, que tanto lle gusta a algúns para unhas cousas e para outras non tanto, en condicións de libre mercado, sin alterar a libre competencia, é onde se queren asentar en condicións normais as aerolíneas, non? Que o que acontece? Bueno, pois que esta política de competencia e competencia desleal e con cartos públicos dentro do propio país ten un único beneficiario que é Sá Carneiro en Porto. Pero iso ten graves problemas para aquí. Claro, eu alegrome moitísimo do de Lufthansa, porque é das mellores noticias en materia aeroportuaria que tivo Santiago moitos anos. Pero claro, certamente, antes facían os compañeros referencia a Turkish. Turkish foi un mazazo non polo turismo que viñera de Turquía, nin polos galegos que deixen de ir a Estambul a pasar a fin de semana, senón pola conectividade que permitía precisamente con Corea, con Xapón, con Australia, con Sudeste Asiático, non? Pero que antes de Turkish perdimos outra que para Santiago foi terrible, que foi Air Berlin con Palma de Mallorca. Nos a través de Palma de Mallorca, conectados con máis de 50 destinos do norte de Europa, e había moitísimos turistas alemáns que viñan a través de Palma de Mallorca con paquetes. Por onde ven toda esa xente agora? Por Porto. Cal é a diferencia? Quedan a dormir en Porto. Quedan a dormir en Porto. E un día os collen nun bus e os suben a Santiago de Compostela. E outro día baixan a Lisboa, ou van a Braga, ou se quedan en Porto a tomar ali uns viños, non? Entón, ese é o problema fundamental en materia turística, non? Que acontece co tema do aeroporto de Santiago? Bueno, que hai unha serie de destinos internacionais pois que teñen un interese relativo, non? Quer dizer, eu vi outro día a noticia, bueno, vamos a ter en verán volo charter con Cabo Verde ou con Madeira. Bueno, eu alegrome moito, e habrá moitos galegos que o poida pagar e que teña tempo, pois que se poderá ir de vacacións a Cabo Verde ou a Madeira. O que é evidente é que eso non van ser turistas de Cabo Verde que van vir a facer turismo a Santiago, non? É un pouco o que me refería antes con Suiza. Non é casual que a liña internacional con máis pasaxeiros de Santiago de Compostela non é nin a Londres, nin a Alemanha, nin a Roma. A liña con máis pasaxeiros é a Xenebra. E a Xenebra non é que haxa moitos galegos con contas en Suiza, nin que teñamos moitos turistas suizos aquí, o que temos é moitos emigrantes, non? Entón, que quero dicir con isto? Que todo o que se mellore en conexións internacionais é bo. Eu creo que hai que consolidar os mercados que xa están maduros, sobre todo o alemán, o italiano, o inglés,
pero que temos que avanzar en novos nichos de mercado. E eu creo que nese sentido, bueno, se houvese outro tipo de política aeroportuaria, pois estaríamos nunha situación moi diferente. E por último, o tema do plan estratégico. O primeiro que quero dicir é que o plan estratégico 2010-2015 era bo, porque eu polo menos lino, e é bastante tocho. ¿No? Entón, lino varias veces, ademais, e creo que é bo, e creo que o fundamental está todo escrito. Entón, eu non lle quero quitar méritos á futura empresa que faga o novo plan. Ahora, en turismo, como moitas cousas de plans, estamos hasta aquí, non? E de empresas que cobran para dicirnos o que hai que facer, a ver, con matices, e hai que actualizar, e hai que tal, pero o grosso está todo escrito, non? Entonces, cando o plan de 2010-2015 falaba da desestacionalización e decía que había que diversificar produto e que temos que ir ao turismo gastronómico porque o segundo motivo é polo que a xente nos visita é para vir a comer, e cando nos din, oiga, mire, que o dos congresos é moi importante porque o congreso se pode facer en inverno e un congreso de 4.000 médicos enche a mitad dos hotéis de Santiago e a máis xente con poder adquisitivo e hai que ter unha política, ou cando che di, oiga, que eventos deportivos, que Santiago, por certo, non traballa nada iso. Pontevedra é unha referencia brutal, o sea, con mundiais de triatlón, cada 2 por 3 hai algún mundial de algún deporte en Pontevedra que enche todos os hotéis de Pontevedra, a parte da proxección internacional, non? Bueno, todo eso está escrito, non? O problema é como executalo, como ter unha empresa pública que eu recoñezo que tivo unha función extraordinaria ao longo destes anos, pero creo que pode ser mellor, como poder ter un mellor ensamblaxe entre o sector, a propia administración e entre as administracións, porque aquí hai outro disparate brutal. É dicir, o Concello ten política turística, ten unha empresa, de feito, propia, para facer turismo. A Diputación fai política turística. A Xunta de Galicia fai política turística. A Xunta de Galicia ata nada tiña un ente como Xacobeo, como Turgalicia, como tal. O Estado fai política turista. E a Unión Europea, se me descuido, parcialmente tamén, non? Entonces, o problema é que moitas veces isto non está complementado, hai estrategias incluso que ás veces son incluso contradictorias entre sí. Eu creo que esas son algunhas das asignaturas pendentes que están detectadas, que incluso está localizado como correxilas, e o que falta é, bueno, pois ese punch, non, para darlle algunha volta e non estar falando sempre do mesmo, porque, e remato con isto, o tema do aeroporto, pois eu non sei, levo 6 anos no Concello e agora cando deixe, pois direi, joder, perdón, agora cando deixe soa un pouco e verei aquí os debates de Correo de Televisión dentro de non sei cantos anos e seguro que seguiremos falando de que o alcalde de Vigo e o alcalde de Coruña sean quen sexan, do partido que sexan, canto diñeiro o alcalde de Santiago ou a alcaldesa de Santiago, canto diñeiro público se poñen as aerolíneas, como tal, a competencia e tal, con cuestións absurdas. Aquí chegou a ver, que claro, é unha cuestión de sentido común. Conexión con Londres desde os 3 aeroportos galegos. O tempo. Podías ir a Londres desde Coruña, Santiago e desde Vigo. É que é un disparate absoluto. A conexión con Bruselas estaba en Vigo. Así iba Valeira, non? E financiada con cartos públicos. E o que non ten ningún sentido é que ahora mesmo teñamos concellos pagando vos dentro do Estado que se este financiando con dinheiro público conexións a Barcelona. O sea, é disparatado isto, non? Entonces, ou alguén lle mete man, ou o resultado xa sabemos. Vamos a perder todos dinheiro público, eficacia, eficiencia, e quen vai seguir gañando sempre é Portugal con unha boa política aeroportuaria. Bueno, Rubén, iso de agora cando deixe o Concello foi así unha... deixounos así... Cando toque, non vamos a estar aquí todavía, non? Bueno, deixolle, Marta, que faga as apreciacións que considere oportuno e lanzo xa esa pregunta que le vamos tocando o tema así un pouco de refilón da taxa turística. Metémonos a de cheo porque se nos vai a pasar o tempo do debate e non o tratamos directamente. Aclaro, para quen non saiba de que falamos, esa taxa turística é un debate que se ven dando nos últimos días. Xorde esa idea por parte do goberno local da posibilidade de que se poidera cobrar unha taxa aos nosos visitantes, que sería para axudar no mantemento ou na conservación da cidade. Unha taxa que en principio, na promoción, apunta Marta, en principio esa aportación económica faríase a través dos hotéis, poderíase cobrar €1, €1,5. Mais ou menos esa é a idea. Conteste vostede o que queira, Marta, e xa introducimos para todos tamén taxa turística positiva, negativa ou o que queira. Vale, moi brevemente algúns aspectos que están relacionados. En primeiro lugar,
que tamén me esquecín antes na miña intervención, hoxe un día feliz tamén para, eu creo que para o Concello en xeral, porque tamén foi froito dunha declaración conxunto que hoxe coñecemos a noticia de que o Ministerio de Fomento pois dá luz verde a que podamos poñerlle o nome ao aeroporto de Rosalía de Castro, non? Eu creo que tamén, aínda que estemos falando de medidas que están no espazo simbólico, tamén son moi importantes, tanto como decía Rubén, para referenciar unha das nosas mulleres universais, unha das nosas escritoras intelectuais e feministas máis inmortais e universais do país, non? E en ese sentido, que sepades que esta mañán ademais foi trending topic durante un tempo, foi a noticia en Twitter do estado máis seguida e despois se convertiu na segunda noticia. Bueno, pois eso creo que tamén chama a atención, conxuntamente con tamén a boa nova de que unha compañía que en Orillan tamén lle vai a poñer o nome a un avión de Rosalía de Castro. Entón, agardemos que con esa decisión podamos tamén recontactar con esta compañía e convidalos a que, por suposto, con un avión que leva o nome de Rosalía deberían voar tamén ao aeroporto Rosalía de Castro. Pero Rosalía é de toda Galicia, a ver se nos vai ir a outra terminal. No, creo que esta nova denominación tamén é moi importante na medida en que falando dun aeroporto que é da capital de Galicia, pero un aeroporto local en este momento se converte con este nome, eu entendo, no aeroporto de todas as galegas e galegos. Dito isto, e retomando o aeroporto, simplemente puntualizar, pero coincidindo prácticamente en todas as reflexións críticas que facía Rubén, creo que a esta altura o tema da coordinación aeroportuaria sigue sendo un tema, eu creo que de vergonza, no sentido en que levamos reclamando os concellos, non somos as entidades, como entidades locais, responsables para levar a cabo todas estas accións con innumerables esforzos sobre a política de voos, de destinos, de frecuencias, aínda que entendo que en este caso non son as mesmas as actitudes dos gobernos como o goberno de Vigo frente ao goberno de Coruña ou de Santiago, é responsabilidade exclusiva da Xunta poñer sobre a mesa, e o demandamos en múltiples ocasións na reunión do Comité de Rutas, unha coordinación xa, porque nós sí que fixemos os deberes, sí que mandamos cales eran as nosas prioridades e cales son os nosos destinos, e seguimos así como fai anos, e creo que isto non é de recibo, non? Bueno, dito eso, e falando un poquinho do que estaba xa sobre a mesa da taxa, quería insistir tamén aquí nunhas declaracións que fixo precisamente o señor Feijóo fai uns días, que amosan un claro descoñecemento tamén de cal é o sentido mesmo da taxa. Dixo que en Santiago de Compostela non había overbooking e que, polo tanto, non necesitábamos unha taxa. E que a taxa turística non reflicte unha necesidade por overbooking, non é unha ferramenta para limitar o turismo, senón que unha taxa turística ten a finalidade fundamentalmente de ordenar o turismo e de obter recursos con unha pequena aportación de cada unha das persoas que pernoctan na cidade cando nos visitan, unha pequena aportación que non vai a desincentivar, que non hai casos de cidades que teñan taxa que deixaran que viran reducir a súa demanda turística, ao contrario, é unha ferramenta para ter recursos fundamentalmente para aqueles meses de baixa estadía, para aqueles meses en tempada baixa, pois poder ter unha promoción axeitada con recursos económicos que nos permita ter eventos, sexan festivais, sexan congresos, sexan todo tipo de actividades que digamos, con tamén o soporte de ter frecuencias e ter comunicacións aéreas ou por vía terrestre permitan ter máis visitantes e ordenar tamén eses fluxos que certamente e cada vez máis hai unha tendencia a que durante unhos meses o ano, como son os meses que comprenden entre xuño e setembro, pois hai partes da cidade, especialmente todo o casco histórico, que sufre uns efectos positivos, pero uns efectos negativos en termos de congestión. Necesitamos unha taxa para cuidar a cidade, para mantela limpa, para cuidar os parques, para manter os barrios, e como decía ao inicio desta intervención, os veciños e as veciñas deben mellorar a súa calidade e, polo tanto, os beneficios do turismo tamén os debemos redistribuir coa veciñanza de maneira indirecta, coidando esa cidade desexada na que nos gusta vivir.
porque ao final as persoas que visitan cidades, patrimonio, como pode ser Santiago, son persoas que visitan cidades nas que os que viven nela teñen cousas boas, lle gusta vivir aí, polo tanto son lugares bons para vivir e lugares bons para visitar. Unha taxa reflicte e non é un punto final. María Antón, chámame a atención porque precisamente, ademais, unha excompañeira túa, concelleira, Reyes Leis, no seu momento, probablemente sin estudios previos ni reflexións previos, xa sacou tamén o tema da taxa, é dicir, que o Partido Popular de Santiago no seu momento lanzou, eso sí, en aquel momento ese globo sonda. Non é un tema de punto de final, é de situar con responsabilidade un debate inaprazable, que ter recursos e ferramentas para ordenar o turismo, para revertir na mellora da calidade de vida dos veciños e veciñas e, por suposto, para ter recursos, porque canto costa o turismo na cidade? Pois costa cartos. Hai que ir a feiras internacionais, hai que promocionar Santiago en moitos sitios e iso, dende o noso punto de vista, non debe recaer solamente no esforzo dos impostos dos veciños e veciñas. Ben, María, Pois, negativo esa taxa para vostedes, claramente. Non, si nosotros non falábamos de que fose negativo, nosotros o que falábamos era de que estábamos abertos ao debate, porque efectivamente un debate que se pode dar perfectamente. O que non estábamos de acordo era nin as formas, nin como. O sea, cando se trata de falar dunha taxa turística, que é algo importante, porque en termos de imaxe hai que ver se é rendible ou non, pois Compostela Aberta o que fixo simplemente foi lanzar a idea. Pero isto non é a universidade, señora Lois, isto é a realidade é en traballo de moita xente que vive do turismo nesta cidade, como ben decían antes os compañeiros. Entón, o que hai que falar é un pouco de rigorosidade. Entón, nos falábamos de o foro adecuado, pois posiblemente sexa o Consello Municipal de Turismo, a metodoloxía e o para qué. Todas estas cuestións teñen que ir ao mesmo tempo que un lanza unha idea, porque claro, eu podo decir, vale, se vostede pensa que hai unha presión sobre o casco histórico e teñense en desenvolver o plan especial do casco histórico que nos deixamos avanzado no ano 2015, pois algunha culpa terán. O casco histórico ten presións non só dos que durmen, de moitas outras cuestións. Por exemplo, vostedes fixeron unha moratoria de hotéis tamén sin ningún tipo de documentación nin estudio, pero resulta que non deixaron de crear e dar licenza para outro tipo de establecementos turísticos, mesmo de restauración, bares, etc., que posiblemente tamén engadan unha presión ao casco histórico. Vostede fala de congestión no casco histórico, pois a mellor tamén podería facer unha taxa como a City londinense. Nós non estamos pechados ao debate, é bo debatir, é bo ter ideas, é bo contrastar as cousas que pasan no mundo. Londres leva falando de taxa turística nin se sabe canto tempo, ainda non a implantou. Reyes Leis tamén podería falar, e posiblemente José Manuel Iglesias, e posiblemente Bugallo, e os que nos sucedan a todos nós. Poderán falar de taxa turística, claro que sí, pero hai que formar un contexto, meterla nuns parámetros. Ao fío do que decían antes do tema do aeroporto, sí que é verdade que hai que buscar e liderar este tema, eso é indudable. E agora tamén hai unha oportunidade boa, e hai unha oportunidade boa tamén para Compostela Aberta. Hai un 11% de rebaixa das tasas aeroportuarias. Eso vai a dar un novo pulo a todo o tema de conectividade. Aprobado polo Consello de Ministros do venres pasado. Vamos a traballar tamén en esa mellora que vostede decía, posibles líneas novas, non nos vamos a quedar só nos nomes, vamos a profundizar un poquinho máis aló. Decía antes Rubén Cela que non se traballaban os eventos deportivos. Non só non se traballan, o peor é que se perden. Perdemos o Campeonato Nacional de Natación que se ia celebrar aquí a finais do ano pasado en favor de Pontevedra, precisamente. Entonces, hai que ir un pouquiño máis alá, como decía antes, das cifras, señora Lois. Vostede en turismo no parte de turismo de 2016, vou a decirlle en que investiu fortemente a súa aposta vendo o tema contable. Na festa de Son Xoán, 19.000 euros. E o Son Xoán, un produto turístico de Santiago de Compostela. Nunha xornada que pretendiu ser a porta aberta para ese plan estratégico de media mañá, 14.000 euros. En dous concertos musicais
No, perdón, a xornada foi media xornada. No. Entón a nos só nos convidaron a unha parte. Igual só nada, asistiron a unha parte. era por saber si públicamente. Entón, peor me opón, porque públicamente foi media xornada e para o resto foi un Foi fin a de noite semana. de San Xoán e o día seguinte tamén No, completo. falaba da xornada turística, non do día de San Xoán, perdón. Perdón. No, Vale, estábamos entendín. misturando Vale, ahora cousas diferentes. Vale. Non. Eu falaba xa da xornada, da media xornada que se celebrou en setembro. Ese teo Santiago Turismo Ordenado? Sí, esa xornada. Do 27 de setembro? Efectivamente. Onde media se mañá. convidaron expertos de relevancia para falar co sector. Dunha cidade moi semellante a Santiago que se chama Barcelona. Sí, no? E tamén dous de concertos outras en cidades. festas do Apóstolo, 9.000 euros. Non sabía que turismo agora se dedicaba a subvencionar a parte de cultura. Por certo, Ese outro a parte debate da que podemos cultura que é abrir. fundamental para esta cidade, que nos chea a boca a todos falando de Santiago, capital cultural, sabe canta porcentaxe de turista consume algunha actividade na nosa cidade? Cando ven en visita, un 7%. Triste, moi triste. Un pouco fío do que decía o señor Reyes. Claro, por que se marchan os nosos turistas? Por que durmen cada vez menos? Porque non teñen nada que facer na cidade? O grado de ocupación. O grado de ocupación o mellor ten que ver con que un porcentaxe moi elevado de turistas en Santiago veñen sós, o 32%. Un dato curioso. Entonces, hai que ir máis alá das cifras. Hai que ir moito máis alá das cifras para saber que produtos temos que ter, cal é o noso portafolio, a que vamos a apostar, e non disparar a todo o que se move. E vir con ideas peregrinas. Non, Hai que ir un poquinho non máis son ao ideas fondo das peregrinas. cousas para poder decir a cidade que queremos. Ben, quédanos moi pouquiño tempo, así que esta vai ser a última ronda de intervencións. Pídolle que concreten no que queiran deixar claro e tamén que apunten o que queiran sobre esa taxa turística da que falábamos. Paco. Bueno, pues brevemente con respecto ao aeroporto, por pechar a miña intervención con o tema do aeroporto, simplemente facer uns apuntes. Un ano extraordinario, un récord, máis de 2,5 millóns, pero temos que lembrar que se sumamos Santiago, máis Alvedro, máis Peinador, Sacarneiro, Porto ten 3 veces o que os 3 aeroportos galegos. 9 millóns de pasaxeiros este ano 2016, máis dun 15% que deceron con respecto ao ano pasado, cousa que nos estamos no 9% con respecto ao ano pasado. Eu o que preguntaría serían cuestións que penso que son importantes, é dicir, onde están as lanzadeiras que poden traer xente dende as outras 6 grandes cidades de Galicia directamente ao aeroporto de Rosalía de Castro, Santiago de Compostela, Lavacolla. Porque Sacarneiro as ten e Santiago de Compostela non. Se aprobou nun pleno solicitalas. Este é un tema que hai que tratar, nos entendemos que é importante. Conexións con Madrid. Conexión con Madrid non estou falando de que os composteláns podamos ir a Madrid, é que a Coruña, por exemplo, mantendo os primeiros voos da mañá e conseguindo que Iberia na T4 modificara, levemente retrasara 10 minutos a saída unha serie de avións, a Coruña conseguiu 100 conexións nacionais e internacionais a semana. Ese é un camiño importante, xa non vou falar de Valencia, que conseguiu con eso 200 conexións nacionais e internacionais, que significa 100 puntos de xente que ven a Santiago de Compostela. Iso que nos interesa dende o punto de vista do negocio turístico. Pois falaba María Antón do tema da reducción das tasas, do 11%, eu penso que é importante, pero hai alguna outra cousa que se podería facer en Santiago. Sondureta, Palma de Mallorca, cando ven a temporada baixa, ten unha rebaixa especial, por ser precisamente esa situación tan estacional, das tasas aeroportuarias. Eso é importantísimo para atraer compañías aéreas. Santiago pode tentar de facer o mesmo, polo menos solicitalo. O que hai que facer, cal foi a resposta? No comité de ruta solicitouse. Foi a resposta. Hai que traballar ese tema. Por último, soamente unha brincadeira co que fai respecto ao aeroporto, agora falei das tasas, é o tema de que eu tamén lembro a unha concelleira, a mesma que falou no seu momento das tasas, pedindo nun pleno que se pechara o aeroporto de Alvedro na Coruña. Pero bueno, dito isto, tema das tasas turísticas. Bueno, penso... Estás de acordo ou non? Espera que vou beber un pouco. Tema das tasas turísticas. Bueno, calqueira medida de política fiscal ten que ser un instrumento para unha estrategia. Entón, o primeiro que hai que preguntar é que o que se quere cunha tasa, con esa política fiscal, para incorporarla. Haberá que pensar no seu momento se é tasa, se é imposto, que sexa, pero o claro é que é o que queremos facer. Queremos
investir máis diñeiro en promoción turística para que veña máis xente? E con xestión de máis o casco histórico? Por certo, teño que sair en defensa de Silvia. É o propio plan estratégico, vale, 2010-2015 no que falta de que precisamente o importante volumen de excursionistas, ela falaba, xeneran pouco ingreso e saturan o sistema puntualmente. Quería traer esta colación porque, claro, a tasa que vai ser de chegar para evitar a congestión que fundamentalmente provocan estas persoas, o que sería moi complicada, unha tasa de chegada aquí en Santiago, a xestión sería moi complicada administrativamente, ou vai ser de pernoctacións. Cal vai ser a búsqueda. Segundo, eu tamén teño que compartir que cando se fai unha proposta, o lóxico é convocar o Consello Municipal de Turismo e facerlle a proposta ao Consello Municipal de Turismo. Non facer a proposta nunha tribuna libre dun periódico para a continuación decir isto o vou levar ao Consello Municipal de Turismo. Parece que estamos rebaixando a categoría do sector que está presente, que participe, que traballa nese sector municipal de turismo. Por lo tanto, eu penso que esas formas tamén hai que planteársela, porque a primeira pregunta é: esa tasa pediu o sector turístico? É o primeiro que habería que preguntarse, non? Dous, cando se fala de que esa taxa en realidade para a cidade, para mellorar a situación da cidade, etc., bueno, hai que decir que o sector do hostelería e do turismo paga impostos en Santiago. Paga no IBE, pagan algúns deles o IAE, paga o imposto de sociedades, paga o imposto de hidrocarburos, é dicir, si se pagan impostos en Santiago de Compostela nese sentido. Por lo tanto, a min pareceme ben avaliar calquera política, neste caso unha política fiscal, pero claramente nun tema como este ten que ir máis alá dunha simple recaudación. Ben, quédame uns minutiños, perdoade Rubén e Marta, así que moi breve, cal é esa visión do BNG? Bueno, eu da tasa creo que é un debate interesante. Creo que un debate interesante e creo que debería ser o resultado dun proceso e non o comezo, non? En ese sentido, pois estamos falando de que non se empezou todavía o plan estratégico. Eu creo que o lógico sería, eu teño un plan estratégico, teño pensado ir por aí, necesito uns instrumentos, necesito un diñeiro, e unha das vías para conseguir ese diñeiro e un dos instrumentos, pois pode ser esta tasa, que ademais a teño perfectamente analizada, cuantificado canto diñeiro podería ser, que impacto negativo podería ter, se ten algún, e para que o vou utilizar, porque non é o mesmo para a promoción que para reparar o chan da zona histórico, non? Por decirlo así, a ecotasa en Baleares pois estaba prevista exclusivamente para a política medioambiental, porque se entendía que era un dos grandes recursos das Illas Baleares e que o turismo degradaba, e, por lo tanto, pois se utilizaba ese diñeiro da ecotasa pois desde unha perspectiva pois para o mantemento das praias e das zonas naturais das Illas Baleares. Bueno, pois igual aquí, pois decir, mira, pois o turismo paseando pola zona histórica, pois desgasta moito o pavimento e vamos a dedicar iso, pois, bueno, pois non é o mesmo eso que a campañas publicitarias. Dito iso, eu creo que ten que estar todo dentro dun mesmo paquete, non? Porque, claro, eu creo que é un debate interesante, pero non me parece menos interesante si se debe financiar ou non con diñeiro público as aerolíneas, cousa que se fai agora. Eu creo que tamén é outro debate que está ben dar, non? Por tanto, eu creo que hai que dalo globalmente cunha estrategia clara, se pode ser consensuada cos sector e cos diferentes axentes mellor, e dentro do marco dese plan estratégico, non? E eu unha última consideración con respecto ao tema do aeroporto, non? Eu de verdade o gallá que haxa valentía política para abordar este tema, non? Porque eu entendo que o localismo é moi fácil, que hai moitas presións mediáticas, políticas, económicas, pero ten que primar o sentido común. Galicia é un país de 2.700.000 habitantes e non dá para isto. O sea, eu teño estado en Barajas algunha vez que dices, home, isto é un pouco extraño, non? Aquí teño un avión para Santiago, dentro de 5 minutos daquela porta sale un pa Coruña e dentro de 15 ali, naquela outra porta, un pa Vigo, non? E dices, tío, prácticamente poderíamos ter unha ponta aérea, xa non digo Madrid-Barcelona, pero poderíamos ter outro tipo de política aeroportuaria, non? Sin quitarlle, porque, pues, igual Vigo ten que estar especialmente especializado no tema das mercadorías e hai que facer un investimento de outro tipo para o tráfico de mercadorías, sin quitar que de Vigo e Coruña pois podan ter unha boa conexión, por suposto, con Madrid ou con Barcelona, pero que está claro é que creo que nunha estrategia de país sensata
o que serían as conexións internacionais tiñan que estar clarísimamente centralizadas no aeroporto de Lavacolla, non? E que eso o que nos faría é prosperar a todos como país. E remato con un apunte. Antes facía concelleira referencia a ese voo agora con EasyJet a Milán. Bueno, no voo de Ryanair a Milán, todos falamos así, voo de Ryanair a Milán, é a Bérgamo, non é a Milán, é a Bérgamo. E Bérgamo está, creo que a 90 km ou así, non? Ainda está a unha tirada. Bueno, o de Frankfurt, xa non che conto, Londres, a Estantes, igual, e ninguén di tal. Entón, que pasa? Non hai ningún problema en alguén que queire ir a Coruña, Vigo, a Rías Baixas, onde sexa, que a ponta de entrada sexa Santiago, si como Bérgamo, Estantes ou Wuhan, tes unha boa comunicación despois para desplazarte. Unha parte do problema, témolo aí, apuntaba antes Paco, que as comunicacións, tanto de ida como de volta, das cidades co propio aeroporto de Lavacolla, pois son bastante terceiromundistas. Houbo momentos onde tías mellor conexión en bus para ir desde Santiago ao aeroporto de Sacarneiro a Porto que unha persona de Ourense para vir ao aeroporto de Lavacolla. Eso non é razonable, non? Ben, pois temos que rematar. Algo que puntualizar xa moi brevemente, Marta, ou todo claro? Sí, simplemente puntualizar que foi o tema da taxa. Efectivamente, estamos nun punto de reflexión de abrir ese debate e, polo tanto, hai foros nos que levaremos, por suposto, ese debate. Pero non cabe dúbida que para nós a taxa tampouco é un debate dunha ferramenta que se fale de un xeito especializado, sino que hai que compartir ese debate coa cidadanía de Compostela. Está interpelada e, polo tanto, Compostela Aberta entendía que sacar este debate era un debate de cidade, porque entendemos que falar de turismo e falar de cidade, e en ese sentido non é incompatible. É un proceso, por suposto, para facer estudios serios, un percorrido e búsqueda, por suposto, de consensos. Non sería o sector turístico, Paco, inicialmente o que a priori solicita unha taxa turística. O sector turístico, o sector hosteleiro, en principio, en teoría, sería o responsable nos hospedaxes da recaudación desa fiscalización para obter a taxa, pero non para fines propios, non? Despois habería que definir para que eixos estratégicos serían. E en ese camiño iniciamos esta proposta. Pero, por suposto, unha proposta da que damos conta tamén, en primeiro lugar, a cidadanía de Compostela. Vale. Ben, pois con isto sí que rematamos, quedan moitas cuestións no tinteiro, dá para moito que falar o tema do turismo, así que máis adiante seguramente teremos máis oportunidade. Graciñas aos catro por acompañarme aquí na mesa e a vostedes tamén graciñas por vernos. Volveremos no vindeiro debate cos nosos representantes municipais.